Boas tardes. Escoítase ben así? Sí. Verdad que sí? Sí. Gracias, Cajo, pola megafonía aquí. Vou ser breve na introdución, a diferencia do que acostumo a facer. Como presentar un libro da miña querida Chus Pato é unha enorme responsabilidade, e preferín traer por escrito o que quería decir. Por suposto, cando empecé a saber o que quería decir, xa levaba 6 páxinas e pareceu-me excesivo continuar. Entón, bueno, queda para o próximo facer 20 e pico páxinas. Chus Pato, Sonora. Levanteime da cama, que é para min, entre a noite e o día, lugar de traballo, sitio onde me concentro pensando, onde me deixo levar, como agora por Sonora, sentindo a chegada da luz. E tiven hoxe, martes, unha idea clara. Levanteime por escribir esa idea clara. Que é unha idea clara? Aquela que chega repentina e é causa de alegría poética. Brota do pensamento de días anteriores que se abreu como a un ourizo, case esquecéndose de toda a sensación do mundo, da comida e da respiración. Este pensamento de días anteriores, de semanas anteriores, é sobre a obra Sonora de Chus Pato, que hoxe temos aquí. E hoxe para min é a víspera, cando estou escribindo sobre a idea clara e a perda do que escribín, porque perdín o que escribín e compracíame. No documento de Word saltoume o dedo nun momento nervioso e espontáneo de marcar, de guardar a marcar, de non guardar. E perdín o que escribira. Na miña memoria quedaban as frebas dun banquete irrecuperable. E con esas frebas comenzo de novo. Falaba de pedras, do tempo e de Santa María Salomé. Agora falarei do enxerto da linguaxe na vida ata facer que parezan o mesmo linguaxe e vida. A posibilidade do poema é ás veces o reduto que lle queda ao milagre para suceder. Preguntábanos a antropóloga Nieves Herrero: aparécense os difuntos? E nós, o conxunto de nós naquela aula de primeiro de filosofía, puxémonos en práctica a dúbida postural, que é aquela que non nos deixa quedar mal.
a dúbida afirmativa na raíz dun mundo cultural oral que algúns nos criou. E apareceránse. Sí ou non son respostas pobres. E ela falounos de que o que ocupa un lugar na cultura e aínda non desapareceu é que ten un porqué de ser, cumple unha función, está en uso porque nos é servicial, e iso, como dichos en Sonora, cando se pregunta ou acolle a pregunta que desde fora se lle presenta: ves fantasmas? A resposta é non, pero un non acollido polo idioma. O poema é magnífico porque unha negación é unha afirmación que nos abre como a un lirio. O poema é o da páxina 24. Pero Santa María Salomé ainda está embarazada. É unha figura de pedra ao lado esquerdo da entrada da súa igrexa, no número 31 da Rúa Nova en Santiago de Compostela. E ainda garda policromía. Sorrí. Coa mau esquerda ampara a barriga. Coa mau dereita di paz ou ola, as dúas cousas. É de pedra. Coa ánima do significado imposto. Buscado, descuberto, asombroso, simple. Todo Sonora é a inminencia dun parto de pedra e a rotura de augas e o ser. A poesía de Chus Pato ampara a entrada ao recinto. O recinto está cheo de significados que se suman e ao mesmo tempo o recinto é un significado único, enorme, que te agarra como para un sacrificio. Primeiro foi na cova, despois no andar. Non, primeiro foi na noite, co dedo no aire, pero diso non quedou vestixio, ou só nas arhanas do peixe dos relatos orais. Afacémonos ao mito como o coiote encerrado con Joseph Beuys nun cuarto se afixo a él en 3 días, polo moito que o mito se esforzou coa súa presencia onde o coiote, co seu algoritmo perseverante, ata que o coiote se rende á mansedume, despois de opor resistencia, regañando os dentes e mordendo a vara e o fieltro que vestía o artista. O mito leva unhas chaves ao cinto. A poesía de Chus Pato non funciona como unha invocación, senón como aos flashes dos fotógrafos e despois como a luz das lampariñas de aceite. Noli me tangere, non me toques. Escribe Jean-Luc Nancy sobre esas palabras. Noli me tangere. Dicímoslle á morte. A morte representada como alguén. Noli me tangere. Dinos ela a nós. Auséntate, pero permanece. Primeiro no recordo, despois no signo común, despois no anonimato, despois na luz. E aquí quería contar o conto máis tremendo que eu coñezo, pero non o vou contar. É o conto dun neno pequeno que coida as ovellas da familia, e cando as ovellas pairen e teñen anos, ele é feliz vendo como os años saltarican polo prado, e ele desexa o que máis no mundo, convertirse nun año tan feliz e deixar de ser pastor de ovellas. E Deus cumple o gusto. Desperta como un año na corte e ve entrar a seu pai e a palpar a todos os años nos cuartos de atrás hasta que se para nos dele, porque ese día vai parar na casa o bispo que ven dar unha misa. Non conto máis.
Un texto conseguido roza a inmobilidade aparente do libro, como a pedra de granito pola que pisamos. Pero a pedra móvese, empuxa o magma, o xeo e a calor alternanse e divídena como células. Bótase de cabeza o río desde o monte, lávase e golpéase e repousa, escámase co vento. Os collos de cuarzo puro amparan casas, tellados e valados. Miña nai, cando estudaba, poñía unha lesca de mica na fronte para reter millor os coñecementos. Era unha práctica habitual, un terceiro ollo na cabeza. O señor Luna, sobriño da señora Alicia do Palitos, pintaba a rojo meu pedras para Jean Sacré, un poeta francés. E como era estrana a forma do seu debuxo, pregunteille: Luna, son pedras? Non, é roca. Souben despois que traballara nunha canteira. E o que debuxaba eran os cortes, en varios planos, dun monte consumido en canteira. Indo no coche, hai 3 días, hoxe 4, de Arcade a Pontevedra, na cuneta estaba deitado un xabarín adulto, grande, hinchado. Despois Masha dubidou se sería un xabarín ou unha pedra. E Pepe Rei ensinoume no Cardiego as pedras ferreñas que súan no brau, no camiño. A meu pai, súa aboa, Manuela de Madriñán de Sello, que veu para a casa do Pérez, cortoulle de neno cun cuarzo o freo da lingua a meu pai para que non prendese na fala. As pedras e as rochas móvense máis que os seres vivos, ao longo do tempo longo do que dispoñen. Existe solidificación ou non existe solidificación do poema. A natureza sigue a obrar en canto a pregunta se fai. Se a poesía de Chus Pato solidifica o pensamento poético seu é Babel, é caída, é apropiación da ruína pola vegetación e a fauna e o mito perdido. Se o poema de Chus Pato é un cruzamento continuo no cerne da cidade que non dorme, entón o pensamento poético é unha brasa que o corpo revestido de preciosidade e asombro recolle e fai saltar e queima. Hoxe pola mañá pousei o teu libro na curva da perna para sacarlle unha foto co teléfono a un anaco dun poema. Do lobo un pelo, dicía Manuel, meu avó. Xa o trato co poema excede o trato contigo, como o trato coa lingua excede o trato coa poboación, e achégame máis a ti, que és de pensamento multiforme, multicapa, escintilante na escuridade. Tamén como un peso que vai baixando pola corrente da auga, e a cuncha que se fai area branca a por de ondas. Zeus e ela, confundidos no deslumbre do medouco de raios que levan presos na mau. Sonora pasa a ser un salterio iluminado. Paro de escrever e póñome a escoitar música. Para o silencio, de Jacob Lavalle. Escollo entre o que me escolleu YouTube para tratarme e contentarme e descubrirme. Escollo-a polo título e a duración. Por nada máis. Non sei, escollo unha incógnita só orientada por dados non musicais. A música abre unha botella e sírveme nunha copa un líquido, nada impresionante, pauta tras pauta, como un caderno de caligrafía enchido a bo pulso, pero non como un aire que corre por baixo da porta,
que é o que neste momento quero, necesidade. E paso a escoitar Inflorescence, de Carme López, e logo a Cali Malone, The Unification of Inner and Other Life. Todos polo título, este tamén pola portada. Sae ela, a organista, de corpo inteiro, de lado, de pé, cos pés na neve, ocupando o centro, ao lado dunhas ruínas, unha armazón ou base de formigón, cos ferros do encofrado disparados e retortos, atados e escapando en todas direccións. Debeu romperse o tempo tamén cando romperon o que fose a estructura. Cali Malone viste un traxe militar, de paseo, non de combate, azul cobalto, un traxe xastre, quizáis de aviación, cos pés na neve, en posición firme, de lado da cámara, o ceo gris perla, a imaxe cercana completamente clara, para nada nítida ao lonxe. A música garante unha vivenda, a poesía un espellismo sobre o lago de sal. Chus Pato é optometrista, que nos pasa as lentes de fósforo para ver verdoseada a noite dos tempos e os capítulos. Chus Pato tamén é alquimista, e isto non hai que explicalo. Estaba telendo, de novo, a primeira hora da tarde, sentado no sofá do cuarto de meu pai, ao pé da gran ventana. O sol dándome nos pés. E chamou desde a cociña meu pai por min. Escoitei o meu nome coa súa voz. Levantei a vista de lerte e fun onda el, como agora volvo onda ti, feita poema. Os sustantivos son exactamente as cousas. Meu pai fala dos ovos na cima do piñeiro no niño do corvo. 3. Un número reverencial para a filosofía, a literatura e os trileiros da feira. O peso, o sabor da casca, o volume, o contido do chao, o contido no chao ou abrir a boca e caérenselle na poma. Cos ollos pechados, os ovos son palpables. Cos ollos abertos, os ovos son palpables. Os ovos non están. Os ovos do corvo foron e son, en canto el foi e é. Así os teus poemas son a resaca do mar e o que só está na lingua poética que é a floración continua do mar. Amparo de Zobra non lle quiso dar ao seu fillo Xosé a finca da Cerdeiriña para facer a casa cando casaron ele e Lidia, porque por ali é o sitio de paso da Antaruxada. A Antaruxada é a Santa Compaña. Unha cidade capital do pobo Guari, preincaico, a 20 km de Ayacucho, Perú, estaba sendo excavada, redescoberta. 3 cousas non se me esquecen. Nunha praza pequena había un pau no medio. Un día do ano do seu calendario ataban o sol a ele. Chamábanlle así, o pau de atar o sol. Baixo unha cuberta de chapa, unha enorme pedra plana, un marco nas beiras, recortaba un cadro magnífico de si mesma. Os lados marcados por eses bordes estaban levantados na mesma pedra uns 3 centímetros. Ainda non sabían a ciencia certa para que eran esas pedras, porque apareceran máis, ali onde os enterramentos, se un campo de xogo, se un recinto, pero o máis seguro é que a pedra fose un enorme espello, unha piscina cunha lingua de auga parada na que se reflexaba o ceo estrelado, e podíano estudar sinalando con paus longos sin ter que levantar a vista todo o tempo. Nichos cos difuntos envoltos en capas e capas de lenzo ata coller figura de ovo, pintados. Recordo, non todos os difuntos,
os poderosos en vida, gardados de pé en, agora leo, caixas de pedra moi ben labradas, son unha especie de mausoleos con varias cámaras, están soterrados. Recordo esas caixas de pedra labradas, linealmente, sen florituras, sin adornos, sin plantas, sin escudos, sin palabras. Os difuntos envoltos, ovais, coroados cun casco de ouro puro e un buraco cenital, polo que entra unha vez no ano o sol ata o fondo e rebrillaba o casco. E os familiares, ese día, ían falar co seu familiar difunto. Leo unha cousa máis sobre os monolitos. Os monolitos guaris teñen influencia tiahuanacota. Sin embargo, os seus personaxes non mostraban as posicións severas que caracterizan os monolitos da civilización do Collao. A diferenza dos monolitos de Tiahuanaco, non portan cetros nin armas e ademais son robustos. A semellanza con Tiahuanaco son grandes, teñen grandes bágoas nos ollos. O Pas Pallás fai así. Díxomo Jaime de Palmou, e despois morreu Jaime de Palmou, e quedou o Pas Pallás fai así. Facer é chamar. Chuspato nunha estivada de trigo comunal no Lombao en Zoga. Chuspato, unha xoia que peta unha reliquia no recinto do peito. Moitas gracias.
É moi difícil facer isto, moi difícil. Bueno, pois Celso, eu que te vou decir do casco do difunto, non quero só entrando por ali, creo que así non vai funcionar. Sí, porque senón me movo e non. É tan serio o que acaba de acontecer, tan serio que eu non teño palabras. Este é un dos momentos nos que eu quedo sin palabras e me costa moito falar. É moi curioso como pensa, como nesta peza eu notaba a escritura por detrás da música e a toquei, non? A escritura, esa escritura que é invisible porque é música, que non se pode ler, pero era a escritura que estaba. Eu tuve a fortuna de poder tocar esa escritura e bueno, pois moitas grazas, pois vou ler uns poemas e falar un pouquiño. Este libro pois comeza a escribirse pouco despois do falecemento da miña nai. Bueno, resultou que daquela eu xa era unha persona bastante maior e pensaba que sabía moito da morte, non? Pero o que aconteceu foi que este acontecemento me demostrou que non era así e que por primeira vez eu de alguna forma estaba de cara en un tú a tú con, digo tú porque son de Ourense, son incapaz de decir ti, así que xa pido disculpas pola cuestión. Pois era un tú a tú ca morte, o sea, o que eu sentí naquel momento, bueno, unha enormidade de cousas, non? Como acontece a todo o mundo, pero hubo unha que foi moi importante e é a sensación de ter diante de mí un corpo materno. E iniciei unha reflexión acerca do que é o corpo materno, non? O que quero ir para encabezar un pouco o poema que vou ler a continuación é o feito de que ao desaparecer o corpo materno é cando realmente eu pude encontrarme directamente cara a cara ca morte, non? Realmente, sí que isto sone a nada extraño. O primeiro que quero decir é o que entendo eu por un corpo, non? O corpo materno é o corpo máis o materno, non? Pero voume centrar no corpo. Eu penso, é algo que tuve que pensar para escribir este libro, que un corpo é aquelo que vemos. Eu estou vendo os vosos corpos, vos vedes a nos tres, e há moitos corpos que andan por aquí, non? Por lo tanto, é o visible, non? É o visible. Pero tamén o corpo é aquilo que non podemos ver de ninguna maneira. Se pensades nos órganos internos, se pensades no fígado, se pensades no corazón, se pensamos no que é a circulación venosa, que temos esa árbore que nos recorre de arriba a baixo e ese color vermello oscuro que nos recorre de arriba a baixo e que só vemos cando nos cortamos, non? Pois sempre estamos con a pintura pinta aquelo que non é visible, a escritura escribe aquelo que non se pode decir e resulta que o invisible non é ningunha paloma que surde de non se sabe onde, senón que o invisible é o que temos dentro do corpo, a non ser que nos fagamos o harakiri como samurais que tiñan o privilexio de contemplar as súas entrañas antes de falecer, porque a un momento cando eles se abren en canal no que contemplan as vísceras, pois os que non somos samurais nunca poderemos ver o interior do corpo. E do corpo saen as palabras que dixo Celso e esta música que acabamos de escoitar, que nos acaba de ofertar Benxa. As palabras son invisibles e isto é algo que a mí me emociona moito, que as palabras sean invisibles. Non podemos ver as palabras, só vemos as palabras cando as fixamos nunha escritura. E isto é algo que a mí é destas cousas que me deixan en éxtasis, non?
Cando eu decía que estaba tocando realmente a escritura, cando ti en determinados momentos, sobre todo, era para mí moi patente o tacto ca escritura que estaba por detrás, son notas musicales, pero a escritura igual, pois esa sensación de que algo tan inmaterial como a palabra, que é invisible, é corpo, absolutamente corpo, e non é ninguna outra cousa máis que corpo, nos hai, e despois cando a fixamos nunha escritura, pois cando a fixamos nunha escritura é unha imaxe. Ti falaches do sacrificio, do año, non? Do neno que quería ser año, bueno, é a luz vermella do sacrificio, non? Bueno, o sacrificio está moi presente nas miñas cavilacións últimamente, xa levo moito tempo pensando no sacrificio, non? No antílope negro. Nos Vedas se escribe o sacrificio é o antílope negro e a continuación se di o antílope negro é aquel que vive no fondo do bosque e ninguén pode alcanzar o antílope negro porque o antílope negro é insacrificable. Esa idea, ¿no? Esa idea do corpo. Entonces, pois, bueno, esta noción de corpo é que o corpo pois, é o visible, é o invisible, e a escritura é a imaxe. A imaxe é aquelo que podemos ver no sacrificio. O sacrificio non se pode tocar, non alimentarse ben. O sacrificio non se pode tocar, a imaxe non se pode tocar. Evidentemente estou falando dunha imaxe sagrada e estou falando dunha iconografía, non estou falando de outro tipo de imaxes, e aí está contida o sacrificio, non? Esa brutalidade que é a comunión da sociedade, que é o que temos en común e que está no centro do sacrificio. Vou ler un primeiro poema no que Celso sabeu algo dele. É un poema que se pregunta e se responde a si mesmo, faise preguntas, respóndese. O que trata de indagar este poema é que pasa no corpo cando o corpo se ve enfrontado a unha perda tan brutal como é a perda do corpo materno. E di así o poema. Se o que preguntas é ves fantasmas? A resposta é non. A resposta é fago uso dunha das fórmulas éticas da fala, daquela que se corresponde coa figura poética da vida. Podo situalas, as aparicións, na árbore e nas ribeiras. Isto implica que as miñas arterias deben contar con eles. Todos os meus órganos deben contar con elas, darlles un lugar. Se preguntas, ves fantasmas? A resposta é non. A resposta é o idioma construye en mí unha horta para os defuntos. Eles son a memoria, un corazón e a linguaxe. Todos os meus órganos lle ceden o lugar. O ceo, con todas as luminarias xeómetras, non é diferente á árbore da que che se aparece. Estende a mao, agarra o norte, a noite é outra coa terra. O poema seguinte funciona como unha especie de poética para o libro e en xeral para todo o que eu escribo, porque eu concibo a escritura poética como algo que sucede cando unha persona é capaz de poñer en xogo a súa vida para escribir ese texto. E di así: así como a bolboreta na súa brancura sobrevoa a terra negra, a leira arada onte, e debido á extensión nese voo compromete a vida, e na linde da verdura se perde para os ollos. Así. E agora vou falar un pouco da liña que
moitos sabedes, a terra das miñas antepasadas, porque maternas, porque unha das cousas que tuve que pensar, porque, vos sabedes que un corpo en loito, un corpo en do, é un corpo apaixonado, é un corpo aberto, que chamamos un corpo aberto, non? E cando sucede un loito, cando se está padecendo un loito, pois se ten acceso a cousas que na vida normal, e cando se pecha o loito, que é algo que hai que pechar, evidentemente, pois non temos acceso, non? Entón, pois, bueno, suceden cousas nese proceso de loito, non? E unha das cousas que a mí me sucedeu é que unha vez que o corpo materno marchou e estaba a morte en fronte de mí, a escena era a escena dunha rompente, non? Dun acantilado e un rompente, nunha rompente. E eu que sentí é que eu estaba na rompente da miña estirpe, non? Por primeira vez, non? Porque ese lugar o ocupaba a miña nai e de repente eu pasei a ocupar o lugar do corpo materno. Falar de estirpe ou falar de liñaxe é algo que sona moi nobiliario, non? Pero non se trata deso neste caso. E, por outro lado, un concepto que eu collo do feminismo, non? Tamén, que sempre se fala de liñaxe e de estirpe, non? No feminismo. Entón, pois, bueno, estuve pensando, pois, de donde, como era a miña estirpe, que de donde viña, non? E, bueno, pois, eu coñecí unha boas, coñecí unha bisaboa, sei que a miña estirpe é fundamentalmente unha estirpe de pastoras e de vendimiadoras, pero o que máis me interesou desta especie de transe, de transo, de viaxe con respecto á miña linaxe foi que chegou un punto onde tuve un contacto pois con algo que eu chamei Madre Simia, non? Chameille Madre Simia non porque sea unha simia, porque pode ser calquera cousa. En todo caso non é alguén humano, e é alguén, eu concibo a especie humana como unha especie animal, non a concibo como ninguna outra cousa, pero ese contacto con esa antepasada que xa tiña os meus xenes, posiblemente vamos a pensar que tiña os meus ollos, que o registro da miña voz se parece ao dela, era diferente a mí e cruzaba unha fronteira tremenda no sentido de que non falaba. Ainda non sabía, non aprendera, ni necesitaba articular a voz en palabras. Iso para mí foi moi importante en este encontro. Foi importante porque por dúas razóns fundamentales. Unha, porque desde entón eu sinto a forza desa simia en mí, e é unha forza que me axuda a estar aquí fronte a vos contando estas historias para non dormir, non? Para a miña vida teño esa forza animal, a tuve desde que nací, pero é unha aceptación absoluta desa forza animal como algo tremendamente positivo. É aceptar a morte, entre outras cousas, é aceptar esa animalidade, non? Que me configura. E logo hai outra cuestión que ten que ver ca miña concepción do que é o poema, non? Eu concibo o poema de moitas maneiras, pero sempre o concibo como algo que evidentemente é significado, porque está escrito, está acotado, non é só sentido. O sentido é a forza da linguaxe, a forza da voz, a forza que non ten significante. Vamos, que é moito máis libre que o significante. O significante está aí sempre cazando, trucindo e limitando o sentido, non? Falo de sentido como dirección, como forza, como dirección, non como significado, precisamente. Entón, pois, o poema, sin duda alguna, é significante, evidentemente, pero vive preto e ten que contar sempre e ten a súa raíz no sentido. E o sentido é aquel momento en que quedamos mudos. E a mí interesanme moito sempre eses aspectos vitais que, de alguna maneira, a palabra aínda non se pode decir por moitísimas razóns, non? Estas cousas acontecen, pasa un pouco como o corpo, non? Como o invisible que é o corpo, non? E o visible que é o corpo, que son moi normales. Nos, cando dormimos, esquecemos completamente a
palabra significante e entramos, en todo caso, noutro tipo de linguaxe que non ten nada que ver ca palabra significante. Os meniños e as meniñas, cando aprenden a falar, están aí continuamente. Falan, moitas veces non saben o que significa o que dicen, esta cuestión, non? E logo, pois, a mudez da emoción. En todo caso, esa madre Silvia que está aí é, para min, a raíz do poema, porque é a raíz do verbal. É o que aínda non é verbal en cuanto, pero si é voz, non? Bueno, non quero dar máis a vara con todas estas cousas dos significantes e o sentido e as direccións e todas estas cousas tan emocionantes para mí. Eu vou ler un poema que ten que ver con esta cuestión das antepasadas e ca Lagoa da Antela. Falarei despois da Lagoa da Antela, en todo caso decirvos que Antela é a anta, por lo tanto o primeiro significado da lagoa é campo de antas. Antela era un enorme cementerio, non? E de feito, na liña, isto a vos pode parecer moi curioso, porque sodes na terra do Deza, non? Que non é acuática, precisamente, que é outro tipo de terra, pois a lagoa emerse nas tumbas de todos os cementerios da Limia. Isto non é poético, isto é real, é dicir, as tumbas da Limia están cheas de auga, non? Da auga da lagoa. Bueno, a lagoa xa sabedes que foi desecada, todas estas cousas, entonces, bueno, Antela, campo de antas, un cementerio enorme, e as antepasadas. Esas antepasadas viviron moitas vidas, pero algunhas delas estuveron en Barcelona na Guerra Civil, por eso salen tamén aquí no poema. A lagoa é a serpe e, bueno, pues isto é o que vou ler un pouco. Declara a dor. Agora tiñes a cabeza plana, triangular da ancestra. Nos bordos medran carballos e as leiras son de centeo e trigo, e nos adentros do verso os tubérculos. As portas da anta abren para acoller o corpo da Concepción. Os teus anéis son lagoa, neles descansan as que non admiten ser perturbadas. Nada se interponsa entre ti e a morte. Declara a dor. Os teus anéis son río que sostén a caeira dos ocalcos. As ancestrais cultivan e beben o preve da pavía. Con elas soportas o bombardeo de Barcelona. Con elas serás América. Non son mudas, non gardan silencio, acadaron a serenidade. A túa cabeza é triangular, o teu idioma rece neste intre, mudas a pel para que florezan os mundos. Nada se interponsa entre ti e a morte. Declara a dor. Un brote que se escribe nas augas da Antela, nomes que son dun río. Por iso cultivo un xardín para poder decircho non me toques. E vou ler a continuación, seguindo Caliña, un poema que se titula Stalker, e que é unha especie, unha sorte de silabario completamente averiado, non? E ao seu ritmo, pero bueno, sí, é un abecedario. Nel tentei de trenzar tres terras que sufriran un grave dano na súa vida, non? Unha delas é a zona da película Stalker de Tarkovsky, que a mellor vichedes algunha, que, bueno, que é unha zona completamente, bueno, é a película de Tarkovsky, é a zona de Tarkovsky, non? Outra é as terras que filmou Lars von Trier en diálogo co Stalker de Tarkovsky, que é, pois, o Anticristo. E finalmente está a Limia. A Limia, pois, era, sabedes que tiña como centro unha lagoa que era a lagoa máis grande da Península Ibérica, foi desecada no ano no que eu nací, en
1955, pero, bueno, xa os romanos intentaran desecala, o sea, era unha lagoa moi temida, realmente, non? Toda a línea xiraba ao redor da lagoa e a vida, bueno, había carros de vacas que eran anfibios, por exemplo, os meniños cazaban sabesugas porque eran tremendamente apreciadas para extraer o sangue, non? Naquela época. É dicir que todo o mundo da lagoa era un mundo que era un mundo anfibio realmente e moi diferente ao resto de Galicia, non? Ao desecarse a lagoa, pois todo ese mundo rematou e con el acabaron cantidade de palabras, é dicir, se perderon moitísimas palabras, non? Unha das palabras que se perdeu é a palabra que aparece aquí neste poema, que é a augana, non? Na liña, naquela época, cando se veía un nenúfar, sabedes que en galego se di nenúfar, pero os limiaos e as limias nunca dixeron nenúfar, sempre dixeron augana. Eu nunca escoitei a palabra, é unha palabra que li e que sei que existiu, pero nunca escoitei. Vou lermos o poema. Poñer as gafas, casi non hai cosa. Ui, que difícil vai ser isto. A ver. Stalker. Antracita. Veladona. Purpúrea. Carbunclo. Digitalis. Estraloque. Deixa que se achegue. Gorxa. Pentaloxía timúrida. Gerat. Itifálico. Pedra alta. Limia. Lascó. K. L. M. Arco de medio punto que abeira paseantes sorprendidos por chuvias imprevistas. Nenúfar. Nenúfar é a palabra que usamos para indicar a flor que recibe ese nome. Calquera turista interesada pode visitar na Orangerie as ninfeas de Monet. O edificio da Orangerie está preto do Jeu de Paume. O Jeu de Paume é un frontón e indica, entre outras cousas, que os territorios da Nafarroa, Berea, Lapurdi e Zuberoa pertencen ao Estado francés. Calquera turista ou emigrante limiao en París, poñamos na década dos 40 do século pasado, podería traducir o título desta pintura por As auganas de Monet. Augana é a palabra que os e as limiás usaban, se cadra indo ao fan, para sinalar un nenúfar cando na antela florecía. Nos, nacidas no ano da desecación, nunca as vimos. Moito nos prestaría escoitar alguén vivo ou defunta pronunciar a augana e de xeito simultáneo ver cos ollos da lembranza o referente flotando nas augas. Letra que abeira pegureiros das chuvias de abril e das tronadas de maio. Segundo apelido do meu pai. Primeiro apelido do meu pai. E mirados, aínda estás viva? A constelación do Stalker. As casas son dúas, rodeadas por un bosque, e nelas cúmprense os desexos recónditos. Nunha delas, o heroe esgana unha muller posuída. De regreso crúzase coa constelación do Anticristo e dá en considerar que a raposa, o corvo e a cerva tamén poden ser redimidos. O Stalker sae dos límites da fraga ou natureza primixenia. Os corpos das mulleres queimadas ao longo do tempo van cara a montaña, benaventuradas. Stalker. Tarkovsky. V de Victoria, Arado.
W, punta de flecha, arado. Incógnita. Camiño que se bifurca. Zona. Eu non sei como vamos de tempo, en canto tempo levamos aquí. Preguntarnos a Bueno, vou ir relatando. Quero ler este poema, que sí, un poema que para mí é moi importante. É a terceira parte do poema moito máis longo, e di así: porque nada espita, que era sen dúbida a da miña nenez. Vos iades e volviades coas fontes de bacallao e coliflor. Salvabades o desnivel entre a cociña e o gabinete. E na noite de Nadal e nos brazos traíades as fontes coa súa coloración de pemento. E fumedantes pousavádelas no cento. Por esta razón non podo correr cara a ledicia, nin o paxaro que rompe a caluga e amosa o peito o celeste, nin a premonición de que cruzarás o linear cando cruces. Hai unha parte de Sonora. Sonora está estruturada en ondas, e hai unha parte que, bueno, hai bastantes animais nela. Vou ler un texto, ten dúas partes. Nos vivimos en democracia. Eu viví no franquismo moitos anos. Distingo ben o que é a democracia, vivir a narratoloxía democrática, distingo ben do que é a narración dictatorial, a distingo ben. Supoño que sabe distinguila todo o mundo. En todo caso, eu sou moi perspicaz para esa distinción. É interesante vivir democracia, sin duda. Tamén é interesante vivir baixo unha dictadura, cuestión de vivir. En todo caso, o dereito, o estado de dereito no que vivimos, hai unha cuestión que é a lei, outra cuestión é a xustiza. Aínda que se viva nun estado de dereito e a narrativa sea democrática, sempre está enfrente o que non ten dereito. Hai cousas que non teñen dereito. Pois eso, o que non ten dereito. Leo. Un fento abre a terra coa espiral pechada. Eu durmo sobre esa terra. Cedo o lugar. 2. O paxaro é moralmente superior á posibilidade sapiens de reducir unha meniña á escravitude sexual. Unha lontra é moralmente superior á capacidade sapiens de extraer plusvalía das almas. O corpo dunha miñoca é moralmente superior ás infinitas posibilidades da avaricia. Sen dereito, a montaña é previa e superior ao dereito da miña pertenza. Outro poema antes de xa relatar, que a mí me fai gracia, moita gracia, me gusta. Facémolo cos ouvidos, como fai a raposa cando sente o vento. Facémolos os ollos. Os dela son redondos e amarelos e non responden á luz. Facémolo coa imaxe, como cando nos transportamos. Alma e máis eu. Alma esténdese por todos os lados do corpo, mantén o equilibrio na clave da oxiva maior da ponte. Desde aí, dirixímonos cara ás fragas. Facémolo co corpo, como cando medimos a altura dos fentos, e linguaxe di, danche polos ombros. E non hai paisaxe, porque alma, eu e linguaxe non se xerarquiza. Linguaxe pénsase como natureza, como espírito, como que pronuncia e non é paisaxe, non reduce. Facémolo cos dentes, como fai a raposa cos roedores,
que abandona cando ouve os nosos pasos. Facémolo coa voz, como fai o merlo. Se cadra, cando nos equilibramos na clave da oxiva e respiramos a néboa e a noite e as augas acudidas pola imaxes, entramos no verdor e nas ánimas, animais que non se deixan, e todas as potencias. Os ollos de alma son redondos e planos e amarelos e non responden á luz. Os meus, un corte no rostro. Se cadra, sí, antes de entrar polos camiños da fraga e sentir o vento e os ventos e o espírito e as ánimas. Se cadra antes, se cadra non ter nacido. Escarbamos. Madre, abandónasnos. A morte máis eu desexamos vivir. Eu son o remate da morte. Ela é o meu final. Coida os ollos que no silencio maior len o aire. Coida a banda sonora, as letras que baixan ao fondo e non volve. Coida a voz coa que dis as letras. Coida o aire. Coida da morte. Coida de ti. Coida o poema. Sonora a morte. Moitísimas grazas. Me escoitades? Sí, sí. Cando leía a primeira parte do que leí o poema Os fantasmas, a Borboreta, non me pasaba nunca. Eu sei perfectamente que ribeira é, eu paseo de Pontiñas, sei perfectamente que leira sobrevoa a mariposa, non sei, é algo que sei. Pero a min, concretamente unha leira de Soutolongo, non? Esta é unha leira destas de millo para o gando, non? Que é enorme, gigantesca, estaba recén arada e, bueno, pues ala iba a Borboreta e algo tan inconcebible que unha borboreta poda voar esa enorme extensión, non? Hasta que se perde de vista. Pois é o poema, non? O poema é como esa borboreta que expón a vida, non? Para atravesar así é o sentido, non? O sentido e esta grandeza que é a linguaxe. Creo que vin todo isto ao anhelo, porque estou contigo, gracias, e porque estou con vos, e porque é a primeira vez que realmente leo poesía en Lalín, non? Que é unha cousa moi extraña, porque nunca quise, non? Creo que alguna vez leí contigo e con Carlos, pero fai moitos anos, e nunca quise facelo, porque non hai nada máis difícil que ler algo diante das persoas que coñeces, non? Para mí é moi difícil, porque ler poesía é un exercicio de distancia moi grande. Bueno, Celso confesoume que se mareou do texto que leu, da escritura do texto que leu, e é moi comprensible que te marees, porque saes de aí e onde estás, non? Estás no sentido, na marcha da linguaxe. En fin, que mogollón de gracias por estar, polo vosso tempo, pola presenza. E se queredes alguna pregunta para calquera dos tres, pois aquí estamos. Bueno, toco unha peza para despedirnos e unha peza que se chama O libro das las, que fixen para un conto que, se queredes, conto. Então xa se faz.